Oxe, non só é un bo día pola previsión meteorolóxica, senón porque o Castelo volve a acoller a Escola María Viñals. Volvemos a abrir as portas para ter estas xornadas, este encontro, estas convivencias que tanto precisábamos. Eu quería comenzar con un recoñecemento e un recordo a Isaura Abelairas. Certamente emocionome falando dela. Isaura Abelairas foi deputada, a primeira deputada dun área de igualdade na Deputación de Pontevedra. Foi quen xunto a equipa de igualdade montou esta escola de igualdade María Viñals e quen puso en marcha moitas das políticas que nos teñen convertido nunha referencia na igualdade en Galicia. Porque para nós, na Deputación de Pontevedra, a igualdade é a prioridade. Non unha prioridade, é a prioridade. Creo que todas nós estamos certamente moi preocupadas porque, producto de a pandemia, ten desaparecido a axenda feminista de a acción política. Non podemos olvidar que a política é o único instrumento que ten a sociedade para promover cambios. Sin a política, a axenda feminista non ocupa o centro. Si na política as demandas históricas que as mulleres levamos defendendo e reclamando non se convirten en decisións, as mulleres seguiremos estando nesta situación intolerable. Por lo tanto, precisamos e reclamamos que a nosa axenda este no centro, como unha grande prioridade.